Muy buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy vamos a hablar de actividades culturales y es que mañana ya comienza el mes de julio y con él llega una nueva edición del Festival Atlántica 2025, de hecho ya la 13ª edición. Hoy queremos hablar de este festival y para contarnos todos los detalles nos va a acompañar Guillermo Llorca, historiador y escritor ferrolano que conocen todos ustedes. No es el organizador, pero este año ya suma su tercera participación en este festival, por lo que podemos decir que ya es un entendido. Muy buenas noches, Guillermo, un placer poderle tener esta noche aquí. Hola, buenas noches. Bueno, ¿qué le voy a preguntar yo a usted de ese festival si ya es la tercera vez que participa en él? Cuéntenos, ¿en qué consiste exactamente? ¿Qué es lo que busca? Bueno, a nivel particular é a terceira vez, evidentemente, que estou convidado a participar e teño que dicir que de forma moi satisfactoria porque sempre enchéronse todas as prazas, o cal quere dicir que hai interese e eu creo que crecente polo coñecemento de Ferrol globalmente, non? Este festival eu creo que é un revulsivo no mundo cultural porque primeiro integra a moitísimas persoas que veñen de diferentes países. Neste certamen, aparte xente de Galicia, ven xente de Portugal, ven xente de Italia, ven xente de Escocia, de Argentina. E ten un enfoque tamén, eu creo que un abano moi amplo na oferta, tanto para a xente nova como para a xente adulta. O enfoque tamén é moito disciplinar e trata un pouco de irmanar, de dar a coñecer o mundo atlántico dende o punto de vista da narración oral, non? Y como decía, ahora en el mes de julio va a haber numerosas iniciativas en Ferrol y también Mugardos, aquí cerquita. Sí, vai haber moitas, en total en toda Galicia van ser sorprendente 27 lugares, coa participación de 51 artistas, digamos, ponentes ou relatores, e en Ferrol e en Mugardos tamén vai haber un amplo abano de actividades que comeza o xoves día 3. O sea, ya non queda nada. Pronto, a máis creo que a demanda está sendo tamén moi boa, me consta que moitas das ofertas están cubertas, e ten tamén unha cousa que eu creo que é moi importante, que todas as actividades son gratuitas. Isto é posible, polo que sabemos, grazas á financiación do Concello de Ferrol ou do Concello de Mugardos, tamén da Deputación, da Xunta, da colaboración da Asociación de Veciños do Centro Cívico de Canido, de Candoval e Mugardos, e en Ferrol creo que foi presentado o pasado día 25 con Pepe Ponte, concelleiro de Cultura, e Soledad Felloza, que é un pouco a creadora, a dinamizadora, que non sei como fai para estar en tantos lugares ao mesmo tempo, pero que se lle está dando un dinamismo que vai en aumento e hai que darlle os nosos parabéns. Y de hecho es un festival que tiene un gran éxito porque hablamos de la 13ª edición, esto ya son unas cuantas. Sí, eu creo que sí, que vai a máis, e en Ferrol igual, non? Que eu repita por terceira vez, pois tamén quere dicir que está tendo moita acollida e que as diferentes corporacións municipais tamén apoyaron, non? E eu creo que iso pois, é bo porque ao fin e ao cabo é levar a cultura a toda a xente. Antes de desgranar cada una de ellas, hablaba que la mayor parte ya están cubiertas las plazas. Pero para aquellas personas que nos estén escuchando y que puedan o quieran ver, a ver si queda alguna plaza de estas diferentes iniciativas que vamos a enumerar, ¿en dónde pueden inscribirse? Bueno, é polo que sei da miña, que en principio ofertáronse 25 prazas para viaxar en lancha para... Y en ese mismo día se cubrieron en escasos minutos. Bueno, minutos non sei, pero ese día cubríronse todas, non? Entón, esta Soledad tivo que alugar outra embarcación máis grande, volveu a sacar unha nova convocatoria e cubríronse e están 50 ou 52 prazas, polo que sei.
outras sei que tamén están ocupadas, e se alguén quere, pois pode mirar na web festivalatlántica.gal, onde aí pode inscribirse e tamén ver o que se está facendo en eses 27 lugares, cal é a oferta, quenes son os ponentes ou os artistas que participan en cada un, incluso un pequeno currículo de cada un deles. En total, entre Mugardos y Ferrol se van a llevar a cabo un total de 8 propuestas aquí en la Ciudad Naval, van a ser 6, la primera de ellas comenzará el jueves 3 de julio con un espectáculo familiar, un neno, un can, un gato e un pito. Sí, pois eso é, eu creo que empezar polo público infantil é moi bonito, é a forma de integrala, vai ser no Centro Cívico de Canidon, e eu creo que é un acerto ese enfoque de familiar, ¿no? Para que toda a xente poida integrarse e o gallá co paso do tempo poidan irse enganchando a outras actividades desta variadísima oferta cultural, ¿no? Además, creo que es a las 12 del mediodía y ahora que los niños ya no tienen colegio y dices, ¿qué hacemos con ellos? Claro. ¡Qué mejor propuesta! Fantástica, fantástica. Después pasamos, esa misma tarde a las 7 hay un roteiro Ferrol na historia a súa igrexa de San Xiao. Bueno, eu diría que, aínda que a xente pasa por San Xiao, sabe San Xiao, Bueno, aquí pero lo da tenemos historia de San Xiao, eu creo que é unha das persoas máis recomendables para seguila, para escoitala, é unha gran especialista, unha colega querida, gran coñecedora non únicamente da historia de San Xiao, da historia en xeral de Ferrol, incluindo San Sadurniño tamén. Entón, creo que é unha ocasión para coñecer a variedade e a riqueza da historia de San Xiao, que hai que recordar que nace na época medieval en Ferrol Vello, que logo na época do 18, na época neoclásica, é cando se levanta esta igrexa actual, non? Mais toda, digamos, a historia que está detrás dela, a orixe do nome de San Xiao, a riquísima estatuaria religiosa que alberga, e eu creo que, bueno, casi sería obrigado para que a xente se apuntara, porque eu creo que van sair moi satisfeitos. Margarita Sánchez es Margarita la encargada, la Sánchez, historiadora, exacto. ¿verdad?, de llevarlo a cabo. Tendrán que mirar en esa página festivalatlántica.gal para ver si queda alguna plaza, que no sé yo, pero bueno, quién sabe. Posteriormente, esto es a las 7 y después a las 8:30 el espectáculo Polos Camiños do Norte, una parte de contos entre tres terras celtas. Sí, eu creo que Escocia, Irlanda e Asturias é algo que tamén a organizadora, a Soledad, gustalle moito, que eso precisamente, subliñar a narración oral e mesturar ou integrar as culturas orais de diferentes países ou diferentes lugares, non? E, polo tanto, tamén préstase a ser moi participativa, non? E coñecer, pois, a cultura tradicional de outros países, eu creo que tamén é unha experiencia moi interesante. Una programación bastante completa a lo largo de este 3 de julio, ya 3 espectáculos en total, y pasamos al viernes, día 4, es su turno, con ese roteiro en barco Porto Ilustrado. Cuéntenos, ya probablemente se haya quedado mucha gente fuera para poder montarse en esa embarcación. Denos unos pequeños matices de los temas que se van a poder tratar. Bueno, si en as anteriores eu falara de un roteiro polos barrios históricos da cidade, na segunda falara da escultura pública, da estatuaria pública, agora a proposta de Soledad pois é precisamente un roteiro polo barrio ilustrado, é dicir, polo que forma parte dos bens que son, moitos deles xa, de interese cultural e que están propostos para ser declarados Patrimonio da Humanidade e que aproveito para suliñar a importancia de que por fin se lle conceda a Ferrol a denominación de lugar Patrimonio da Humanidade, non? Pola UNESCO. ¿Cree que lo conseguiremos? Eu creo que sí. Primeiro, obxectivamente, creo que é moi merecido. É dicir,
moi merecido. Eu Pero creo cree que hai que trabajar bastante para creo dejarlo a que, punto. claro, é un traballo moi interdisciplinar, diferentes administracións, o expediente moi complexo, seino polo meu colega e amigo Juan Antonio Rodríguez Villasante, un gran especialista no coñecemento de arquitectura militar e naval de Ferrol, sen dúbida un dos grandes, que ten traballado como responsable desa candidatura, do expediente que se artellou. Creo que hai que traballar en diferentes administracións. Ti me preguntas se é merecido. Eu creo que máis que merecido, porque é difícil, incluso a nivel europeo, que se teña un patrimonio naval e militar desta envergadura, tan ben conservado. Eu teño dito máis dunha ocasión que moito antes que a Torre de Hércules da Coruña, aínda que aos coruñeses non lle vai gustar, debía estar por diante Ferrol. Creo que ten un patrimonio moi superior a esa torre que ven sendo, digamos, de orixe romana. É unha torre xa moi reformada, neoclásica, pero bueno, é un elemento. O que Ferrol pode ofertar é un conxunto de bens patrimoniais impresionantes, non? E precisamente a miña viaxe pola ría vai partir do Peirao, onde nace o primitivo barrio medieval de Ferrol Vello, que é importante tamén coñecelo, valoralo, poñelo en valor. Hai moito que facer tamén na recuperación do patrimonio urbano dese barrio. E ao carón, e de aí imos partir, está a defensa de la Cortina, non? Ese muro defensivo do Arsenal, que forma parte dos muros, das murallas defensivas. Entón, o percorrido vai partir de aí, imos pasar pola Graña, que é unha vila que ten un pasado histórico moi importante, vencellado tamén a construción naval, a partir de 1726, cando o primeiro Borbón, Felipe V, decide que Ferrol sexa a capital marítima do noroeste peninsular, escollese primeiramente a Graña, e o primeiro arsenal e esteleiro está na Graña. Logo, a partir de 1748-50, decídese xa cambiar digamos, a enseada de Caranza para facer o gran arsenal e o esteleiro Real de Esteiro. Entón, aí imos deternos, e tamén faremos algunha mención a Mugardos, porque dende a lancha imos velo, e, como non, as extraordinarias defensas da ría, o Castelo de Palma, o Castelo de San Felipe. Eso tamén tiene bastante historia. Que ten moitísima historia, que o idóneo sería coñecelo por dentro, non? Porque é asombroso, especialmente o Castelo de San Felipe, que sen dúbida é unha das grandes fortalezas militares de toda España, que afortunadamente está nun proceso de recuperación. E tamén falaremos de pasada do Castelo de San Martín, ou de San Martiño, que formaba tres dos castelos da época Felipe II, que defendían a entrada da ría, e logo comentaremos tamén todas as baterías abaluartadas que están ata a boca da ría. A primeira, a de Viñas, que modificou o seu emprazamento co porto exterior, non? Esta iniciativa, ¿cuándo va a comenzar? ¿A qué hora tiene que estar la gente en el puerto de Curoxeiras? Creo que en torno ás 10:15. ¿Y qué duración tiene, más o menos? Eu creo que vai durar sobre unha hora, hora e media. Todo esto que me cuenta me parece que va a ser poco tiempo el que tienen para poder desarrollar toda esta historia que tiene Ferrol. Bueno, forzosamente hai que resumir de unha panorámica donde quen este interesado, afortunadamente en Ferrol hai unha ampla e rica bibliografía de moitísimos colegas historiadores que, se están interesados, pois se poden achegar pois a algún tema específico que lles interese. A min tamén gustaríame pois que a xente, se está interesada, pois que participe e faga preguntas, porque a forma tamén de poñer en valor esa tradición oral, esa cultura oral, non? Eu farei unha presentación, afondarei en temas a mellor pouco coñecidos, precisamente para suscitar a curiosidade,
e se a xente quere preguntar, ben, e se non, pois para o ano que ven, que reenganchen si siguen. Justamente eso mismo le iba a preguntar, si continuara el año que viene, ¿qué le tocaría por visitar? ¿Qué Bueno, lugar le gustaría? Hay muchos, pero ¿qué sí, lugar le gustaría? non sei, bueno, as intencións da Pero organización, bueno, non? si le preguntaran a usted, Se me preguntaran, é que hai tantas cousas que Ferrol, a pesar de que a xente yo teño dito aos meus alumnos cando se decía, no, que Ferrol non hai nada que ver, eu creo que Ferrol hai moitísimo que ver, non? Moitísimo. Digamos, abranguer todo o coñecemento da cidade, pois é unha tarea de moito tempo, non? Pero, bueno, eu creo que, por exemplo, sería interesante, a través, por exemplo, desa mesma escultura pública, coñecer algúns persoeiros ilustres da cidade ou edificios emblemáticos que tiveron que ver coa historia da cidade. Poño, por exemplo, agora a Xunta, afortunadamente, acaba de comprar un dos edificios emblemáticos de Ulla para o Museo do Modernismo, non? Entón, bueno, pois aí, nese edificio da Rúa Madalena, tirouse durante moitísimos anos o xornal dos máis importantes na historia de Ferrol, que foi el Correo Gallego. Bueno, pois podía ser un punto de parada, non? É dicir, temas, hai moitos, e eu creo que o que decía ao comezo, que a xente, eu creo que se pode interesar, non? Penso, por exemplo, o museo, o Torrente Ballester, que este mesmo ano, ou moi pronto, vai ser o Museo da Cidade, non? está habiendo importantes avances culturales en la ciudad. Sí, moi importantes, non? E outros que están moi asentados. O que pasa que ás veces os propios ferroláns non os valoramos, non? Pero sí, entón estaba dicindo que o Centro Cívico vai albergar pronto o Museo da Cidade en unha fase inicial, non? E o propio Centro Cívico encerra nas súas paredes moita historia, porque é un edificio neoclásico tamén, non? Hospital de Caridade. E, bueno, creo que aí tamén sería o lugar de parada obrigatoria, non? Vamos a continuar con esas diferentes iniciativas, porque aún quedan después de ese roteiro que celebrará a las 11 de la mañana, que saldrá por la noche a las 8:30. Simone Negrin, un italiano con alma gallega, mezclará el humor y la superstición con Fare le Corna. Sí, bueno, este creo que é un espectáculo para adultos. Creo que é unha escolma de contos para espantar a sorte, con historias un pouco, por un lado, disparatadas, entrañables, e que nos achegan tamén a esta rica tradición oral da cultura italiana, popular, tan querida, e que seguramente para todos nós é moi descoñecida. Por lo tanto, é abrirse outro mundo, dese mundo atlántico, que eu creo que vai ser moi interesante. Y la última propuesta en Ferrol, el sábado 5 de julio en el Baluarte, ¿qué habrá? Pois vai haber isto de patios de luz tamén ao aire libre, é unha historia un pouco ou de novo de tradición oral, de que vai falar das veciñas, digamos, da xente que marchou, do que xiraba en torno pois aos patios dese barrio tradicional de Canido, ou de os lavadoiros das lavandeiras, no? En torno a eles había toda unha rica tradición oral, moitas veces reservada ou casi exclusiva das mulleres, no? Que eran onde atopaban, a parte dun esforzo, dun traballo tremendo de lavar a roupa, de un espazo moi singular de cultura rural para falar entre elas, no? E eu creo que iso tamén é algo que hai que recuperar, que, por certo, tamén no edificio que alberga o conxunto arqueolóxico de Candoval de Mugardos vai haber tamén un festival. Ese mismo festival, el jueves 3 de julio, justo hablamos de lavanderas, pues se presentará Lavandeira a las 9 de la noche. Bueno, creo que é tamén unha iniciativa moi orixinal, no? E que eu tamén comparto moito toda esta programación, porque creo que hai que fuxir un pouco tamén da gran historia, no? Da historia dos reis, dos ministros, que é verdade que
en Ferrol tiveron unha actuación decisiva, pero igual que eles tamén están os milleiros de traballadores, de mulleres, de carreteiros, de canteiros, que levantaron o Arsenal ou levantaron o barrio de Madalena, non? Entón, recuperar un oficio tan singular e tan vencellado a Ferrol, onde moitas lavandeiras ven de Mugardos ou de Fene, hai pouco se celebrou un encontro en Sillobre de lavandeiras, que todos os anos fan un festival moi bonito, que eu invitaría tamén a velo, e que moitas desas mulleres ou de Serantes viñan cos sacos de roupa ata Ferrol para leválo ás casas. É un mundo que necesariamente tamén debese de recuperar e dar a coñecer as novas xeneracións que seguramente pensarán que a roupa sempre se levou en lavadoras, ¿no? Eso no es así. Y el último espectáculo que se acogerá también en el Centro de Interpretación de Caldoval, en esta ocasión el viernes a la misma hora, a las 9. ¿Qué es lo que nos podremos encontrar? Bueno, pues tamén aquí un fiadeiro de lembranzas dun narrador da zona de Zamora, que recolle tamén historias orais e que nos vai a chegar este mundo que, a pesar de non estar moi lonxe, de novo tamén está moi descoñecido, non? Todos pois, sabemos dos contos da lareira, non? Moi tradicional na cultura da Galicia rural, non? Pero coñecer o que se contaba, as vivencias que había en outras culturas de España, pois eu creo que é moi interesante, sobre todo tamén agora que dramáticamente se está perdendo a conversa, non? Agora todo o mundo vémolos en unha mesa no restaurante enganchados ao móvil, as crianzas co móvil, na casa co móvil, e que a veces fala menos, non? Aínda que a xente non vai dir, teño 2 millóns de amigos, e logo resulta que de amigos nada, non? Entón, está moi ben esta aposta pola cultura oral e porque perviva a conversa. Guillermo Llorca, ha sido un placer poderle tener esta noche aquí, además que no, como decía, no es uno de los organizadores, sino que participa en una de estas iniciativas, pero que nos ha podido desarrollar cada una de estas, el programa que se presenta aquí en Ferrol y Mugardos. Muchas gracias y espero que la próxima vez que venga aquí en este espacio abierto, que esperemos que sea pronto, nos hable de su último trabajo, La espía errante, Red Araña, para que nos cuente este entramado, esta historia. Bueno, esa outra historia xa de narración escrita, que bueno, por sorte forma parte desta triloxía ambientada en Ferrol e con marco histórico de diferentes épocas de Ferrol, do que, bueno, teremos o gusto de falar. Pues de esa otra historia hablaremos, como siempre. Muchas gracias. Gracias a vos. Y gracias también a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Antes de finalizar, recordarles que pueden seguirnos a través de nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o en la Radio Metro FM, en la 90.6. Que pasen una feliz noche.